En Argentina, a suba dos prezos de venda e alugueiro de vivendas está a propiciar a aparición dos chamados microdepartamentos, pisos duns 18 metros cadrados aproximadamente que atraen os investidores pola alta rendibilidade que ofrecen e que se presentan como unha opción para que os máis novos teñan acceso á súa primeira vivenda. Bos Aires súmase á tendencia mundial dos microdepartamentos, vivendas duns 18 metros cadrados deseñados para optimizar cada recuncho e que se presentan como unha alternativa aos elevados custos dos inmobles no país austral. Para moitos é unha oportunidade para poder acceder ao seu primeiro apartamento, para outros unha ferramenta que fomenta a especulación. Nos últimos meses incrementouse notablemente a construcción de microdepartamentos na cidade de Bos Aires, especialmente nos barrios con máis demanda, para tentar facer máis accesible aos cidadáns a compra dunha casa nunha das urbes máis caras da rexión, logo de anos de ausencia de créditos e subas constantes que tiñan paralizado o sector. Son pisos que ademais ofrecen unha alta rentabilidade co que volveron a conquistar os investidores. Hoy la rentabilidad, por todo lo que es la inflación y todos los problemas que son conocidos, ha quedado muy magra. Hoy un departamento común en Buenos Aires tiene entre un 3 y 4% de rentabilidad y un microdepartamento tiene rentabilidad más parecida a la de ciudades como Madrid o Barcelona con un 7-8% de rentabilidad y hay casos que puede superar el 10%. Os medios locais cantan as virtudes destes apartamentos e moitos venos como unha alternativa á expansión dos asentamentos informais. Os máis críticos sinalan que esta é unha estrategia dos investidores para vender máis unidades e ter maiores beneficios, o que ao seu entender pon en xaque o dereito a unha vivenda digna.